Isto é algo que tenemos que respetar. Seguramente que son niños, porque está mal escrito. Tristeza e indignación en Cambados. Alguén usou como lenzo a fachada dun dos seus monumentos máis queridos. Non sei que significado ten eso, de andar así a estropear os monumentos maravillosos que hai. O párroco xa puxo denuncia, non cree que se trate dun ataque concreto contra a igrexa, pero sí dun atentado contra o patrimonio que non debe quedar impune. Sobre todo para que utilicemos a cabeza. Os técnicos do Concello avaliaban esta mañá os danos, mentres trataban de descifrar o significado das letras, pintadas con spray sobre un granito do século XVIII. É unha mensaxe ou acusatoria ou contra alguén, pero non sabemos moi ben. Sí que aparece un apellido de Cambados, pero non sabemos se é algo acusatorio hacia ese apellido. Diga o que diga, limpalo non será rápido nin barato. Estamos ante un ben de interese cultural e compra actuar cun proxecto especial e máxima delicadeza. Non se pode poñer un a limpar aquí con líquido porque eso está prohibido. Os culpables poderían afrontar unha multa de ata 150.000 euros, pero non será doado dar con eles, e mentres, alguén terá que facerse cargo de limpar a desfeita.